O conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, puxo hoxe de relevo en Ourense a aposta da Xunta por facilitar a continuidade de negocios rendibles, garantir a remuda xeracional e impulsar o emprendemento ligado ao territorio. Fixo no marco dunha visita realizada a unha libraría beneficiaria do Bono Remuda, que permitiu a súa actual propietaria coller a testemunha do negocio e iniciar unha nova etapa. Creo que este é un paradigma do que é o Bono Remuda e, dende logo, cando fagamos algunha charla sobre o Bono Remuda, vamos chamar aquí a Carla e o señor, pois un pouco para que expliquen, porque o que estábamos buscando, e me alegra moito de que este funcionando, non, é que nun traspaso haxe esa relación entre o propietario anterior e a persoa que entra, non, ese acompañamiento, non, que é un pouco o que pretendemos impulsar a través do bono Remuda, non? Para nós, a aposta, quero dicirlo el, que foi moitos anos aquí, agora ela, a aposta polo comercio local dentro da Xunta de Galicia é unha aposta firme e, ademais, estamos totalmente convencidos de que temos que manter o noso comercio local pois en diferentes sectores, pero, desde logo, tamén en librerías. Non? Dende esa perspectiva, temos unha preocupación clara porque hai moita xente pois xa cunha certa idade e temos que tratar de evitar que se pechen eses locais. Se é un por encima que recuperan eses negocios, con todos os meus respetos aos demais, non, pero é xente que ven de fora, pois con ganas de facer aquí a súa vida, como pasa neste caso, pois ligamos tamén outra competencia da miña consellería, que é a de migración, e estamos apoiando todo ese esforzo. Este apoio complementase co que brinda a rede de polos de emprendemento da Xunta. De feito, no caso desta librería, é un dos proxectos asesorados nesta rede, en concreto no Polo do Carballiño, que tamén acompañou a propietaria do negocio durante o proceso de remuda. Bueno, recibí el bono Remuda el año pasado, justo en junio. Solicitamos el traspaso y solicitamos la ayuda para la remuda. Nos pidieron una documentación que fue fácil de cubrir y nos pidieron también incentivos de cómo podríamos mejorar el negocio para mantener el local disponible, y creo que la ayuda por parte de la chica que me asesoró de verdad fue bastante completa. Nos apoyaron muchísimo en cómo redactar, qué tendríamos que hacer para poder obtener este tipo de bono, y conté con la colaboración del antiguo dueño para conocer el negocio, porque yo no venía de esta rama, yo no tenía conocimiento del mundo de la librería, y esto para mí ha sido bastante gratificante, y ya tengo un año con el local.